Dinamizar o tecido productivo da provincia e fomentar o emprego son os piares básicos do convenio asinado pola Deputación e a Fundación EOI Decana das Escolas de Negocio do País. Este convenio que se cifra en el horizonte del 2013-2014 nos va a llevar a entrar en contacto con 300 pequeñas y medianas empresas de esta provincia, que son las que, sobre las que se sostiene, sobre el mundo de las pequeñas y medianas empresas, la que sostiene la verdadera columna vertebral económica de esta provincia. A primeira fase do plan consistirá na diagnose dos sectores estratégicos sobre os que actuar para, de seguido, captar as PEMES e autónomos beneficiarios. En tercer lugar, la elaboración de un plan de innovación para estas empresas que lleva incluido un programa concreto de actuación para cada una de ellas. Y ya viene la parte más importante, que sería la implantación dentro de cada una de las empresas de ese plan de innovación. O proxecto formará máis dun centenar de mozos desempregados da provincia que asesorarán as empresas e autónomos. Esa é a nosa verdadeira obsesión, o recuperar o empleo, e creemos, ademais, que o empleo se recupera a través das pequenas e medianas empresas e esa oportunidade non a queremos perder. Este plan estatal de 3 millóns de euros a nosa nos vai poner en moitísima mellor disposición para os próximos 2 anos. E, ademais, atendemos a unha parte do sector que máis o necesita neste momento, non só as pequenas e medianas empresas, sino a parte do desempleo que nos duele máis, que é o dos jovens desempleados, que é a que vamos a dirigir fundamentalmente a nosa actuación. No orzamento deste ano, a Deputación incrementou nun 63% os fondos destinados ao emprego, o que permitiu formar a 900 lucenses para traballar na producción ecolóxica a través de programas como Fórmate en Verde.